O alcalde e edil de Educación supervisaban esta mañá o inicio das obras de reforma na Escola Unitaria da Angustia. O proxecto prevé o acondicionamento das dúas aulas da primeira planta. O que se vai facer é illar as paredes, facer un transdosado, poñerlle pladur por riba, tamén cambiarlle o chan, a instalación eléctrica e as portas. Importantísimo para nós sempre que as escolas estén nas mellores condicións posibles. Son moitas as inversións que levamos feitas nos últimos anos e esta ven a ser unha máis que vai a completar toda unha actuación nesta escola onde xa cambiamos as ventás, como ben sabe a concelleira tamén. A actuación estaba pendente de iniciarse unha vez realizada a reforma na planta superior, que permitiu acondicionar este espazo, ademais da escola para uso veciñal como centro social. Agora mesmo a situación é que a escola está desplazada ao centro social, precisamente na planta primeira, onde están en perfectas condicións, é unha instalación completamente nova, dotada tamén de medios como cañón e pantalla, e, polo tanto, ali están perfectamente, pero impide o uso no centro social, non? Entonces, canto antes podamos acometer as obras de acondicionamento das dúas aulas da primeira planta, antes recuperaremos o centro social para uso da propia escola en horario lectivo e dos veciños e veciñas fora do horario lectivo. Dende o Concello confían en que as obras, cun investimento duns 22.000 euros, poidan estar rematadas xa este Nadal.